O bono peixe impulsado pola Xunta de Galicia a través da Consellería do Mar co fin de incentivar a promoción e o consumo dos produtos marítimo-pesqueiros frescos acada o seu ecuador, rexistrando un aumento de consumidores e espertando interese na xente moza. Así se desprende da información proporcionada polos establecementos adheridos, o que permite ao Goberno galego cumprir os obxectivos para a súa posta en marcha o pasado 28 de xullo. Na actualidade son 200.700 descargas as realizadas, das que 18.500 corresponden á provincia de Ourense. Das 743 peixerías ás que se sumaron a esta medida, 78 son ourensás. A iniciativa aínda está vixente, polo que tanto os usuarios poden seguir descargando os bonos como aos establecementos sumarse a esta proposta que lles permite aos consumidores acceder a descontos do 25% nas súas compras até un máximo de 5 euros semanais. No caso de non gastar todo o saldo, este poderá acumularse nas sucesivas semanas ata un máximo de 25 euros. Ademais do aforro económico na cidadanía e de impulsar o consumo de peixe e marisco galegos, esta medida pretende apostar polo comercio local e de proximidade, así como pola cadea Mar Industria, demostrando que Galicia está á vangarda no eido tecnolóxico e da sostibilidade.